O seu pai é bombeiro. Io. Quería vivir nas nubes. Ter un amigo gato. O gato chámase Bigotes. E o neno chámase Nacho. Ding dong, adivinha quen son? Ding dong, adivinha quen son? Todos, venga. Aquí llega un nuevo mundo. A miña historia sucede nun país lonxano. Os protagonistas principais son dous. Entre eles xorde unha relación moi especial que permite superar as dificultades, aínda que viven con poucos recursos. Para salvar a vida dun deles, intentan escapar atravesando o deserto. Son un conto a superación e o respeto polos demais. O nome dun protagonista é moi doce. E o meu autor ten moito agarimo. Por certo, veo a celebrar connosco o Día da Muller Traballadora. Ding dong, adivinha quen son? Ding dong, adivinha quen son? Este conto para terceiro ciclo vai ir. Veis, para terceiro ciclo. Porque penso que os outros non se saben leído. Recibamos un forte aplauso ao seguinte conto. Son un conto sobre amizade. Teño só dúas persoaxes. Animal e persoa, eles son. Nada veloz. Outro é un pescador. O pescador quería coller. Ao final rematan ben. Tivemos a sorte de conocer ao autor dele. Ding dong, adivinha quen son? Ding dong,
conto pequeno e curtiño. Falo de amizade. A miña personaxe ten unha familia. A súa vida é un pouco complicada. Ás veces séntese moi soído. Esquécese del con moita facilidade. É difícil ter unha vida de... Son un conto pequeno e curtiño. Falo de amizade. A miña personaxe ten unha familia. A súa vida é un pouco complicada. Ás veces séntese moi soído. Esquécese del con